A ver, no, desaparecen os chats. E caches na máis salada. A ver. Vale, fuera. Isto. Sí, pero desaparecen se non... Moi boas, Onde teño a cámara? Teño a pa aquí. Teño un chisme novo que me botaron os Papá Noeles e estou ainda aprendendo a andar nel, non sei nin moi ben nin pa onde mirar, nin tal, así que... Aí van os teus fijos ao mensajes. Sí? Este botón é a emoción de que aparecen, desaparecen, que se seguido. Sí. Hola. Porque teño aquí o técnico que dalle vergonza salir. Dalle vergonza salir, técnico. Pois saluda a xente, home, dille, hola, que tal, é listo. Non ves que desaparecen? Feliz ano! Pero por que me desaparecen os chats? A ver. Que é moi boas, estou intentando programar outra vez todo isto porque vexo que estades aquí unha chea de xente que eu non vexo e teño que ver como escribides o que me dicides e todo iso. Marchan os chats, non sei por qué. Hola, Alicia. Ai, que desaparecen. Creo que se clica nas da. Sí, pero vaise aos 3 segundos. Bueno, xa vexo a Inés, a Fernando, a Juan Antonio. Hai que estar así seguido. Aquí. Seguido así. Seguido así co dedo. Si se van, sí. Pero que se van seguido. Hola, feliz año para todos. Hola, Alicia, hola, Susanita. Que se van. Boa, pois vai a rollo. Tengo que estar así co dedo. Que? YouTube. No, pero co teléfono... A ver, vamos a poñer un pouquinho de situación así de contado. Non trouxeron un aparato novo, de feito o meu teléfono teño aquí. Pero o aparato novo, marchan os chats, van de paseo. E teño que estar seguido, teño que aprender. E máis non sei para onde mirar, Dios mío, para onde... Aquí, non? Teño que mirar para aquí, para que a xente me vexa mirar. Non me gusta o aparato este, Xa llevou a facer unha reclamación ao Papá Noel. Voulle dicir que Papá Noel que me trouxe o chisme este e non me aparecen os chats. Hola, desde o Galiñeiro. Hai un Galiñeiro, Hola, Cris. Claro, bueno, está guai porque aparecen todos, pero desaparecen. Sí, non hai que facer, desde así, volven a aparecer. Si subo así para arriba. Sí, como se fora un chat. Ai, bueno. Pois xa estou aquí, espera, xa estou aquí. Teño que mirar para aquí. A ver, desapareceu, vale. Joder, que rollo. Hai que poñer o tempo de espera que sea de máis tempo, porque así, un segundo xa me desaparece, apareceme moi mal. Bueno, vouvos a... Moitísimo... A mí, que rollo, desaparecer así tan rápido. Non se notou que pasaste por detrás, Ai, que rapaz meu, pasou por detrás, ninguén se enterou, non vos enterastedes, non? Vai a ser un pouco raro, porque eu, a verdade, teño os chats aquí, a este lado, e vou estar mirando para aí, pero claro, parece que non vos estou mirando a vos, porque senón teria que mirar para aí, porque teño a cámara no lado dali. Non se poden poñer os chats no lado de aquí? Pois moi mal, xa voulle berrar a Papá Noel. Hola, moi boa tarde. Oi, desapareceme moi rápido, que tal, ojo? Bueno, que tal? Me poñes pejas, se non che devolve, non che volven a deixar nada. Pero que me deixen cousas que me funcionen. Agora sí que se notou que pasastes, Bueno, se non. Hola, Ana, Sonia, Cris, me caches na mar salada. Susanita, nos superan las tecnologías. E logo, por que pensades que tuve que chamar ao heredeiro para que me puxera o chisme este novo, que non me gusta, Por culpa de que me desaparecen moi rápido os chats, é porque se miro para os chats parece que vos estou ignorando, parece que non miro para vos. Tiña que ter unha cámara aquí arriba, senón teño que mirar para aí para baixo, ou bueno, tereme que adaptar. Nada. Hombre, Félix, que tal? A ver, vou mirar para a cámara. Hola, Félix, moi boa tarde, moi benvido. A ver, que me desapareceu outra vez. Definitivamente non sei entrar en los directos. Llevo desde 5 minutos antes, 1 hora de la espera.
Félix, ano novo, Félix, moi ben, Félix. Moi ben ese xogo de palabras. Vexo que estamos avispaos, que non todo o mundo está de resaca. Hai moitas persoas que vestimos de franela, que ao acabar as uvas miramos os cantantes, como di miña nai, mirar os cantantes na televisión con mantiña, con fogón, cajo na leche. Bueno, pois moi boa tarde a todo o mundo que estades aquí. Mima, 39 persoas, pois non me esperaba eu que tanta xente pudese poñerseos aquí en directo comigo. Non sei, porque para min, a ver, desde que eu deixín de poñer os vestidos de lentejuelas e os taconazos eses que depois andas así como un vampiro deses, Dios mío, que depois ves as rapazas ás 8 da mañán cando vas para comprarte os churros e ves as rapazas cos tacóns e xa lle doen os pés que non pode máis. Eu desde que deixín de facer esas cousas, para min este día, o día primeiro do ano, mima, que raro me vexo mirando para aí tendo a cámara aquí, para ese lado. Pero bueno, espero que me entendades. É que non vos pareza mal, non vos estou ignorando, eu estou mirando po que me estades escribindo, estou lendo e falando ao mesmo tempo. Que tal? Os corpos non están para moitos trotes. O meu está como sempre, eu, de feito, fun abaixo ainda a horta a remexer un pouquinho. Porque para min este día é como, non sei, dixíame alguén onte que para ela tamén era un día como perdido, porque eu, nada, a esperar a que pase, porque non hai onde ir, porque todo está pechado. Afortunadamente, claro, que eu quero que pechen e que descansen e que cada un disfrute como queira. Pero para min é un día que nin hai onde ir, hai moito silencio, a verdad que é como un pouco raro porque é moitísimo silencio en todo, nas calles non hai xente, só os que volven abrazados un ao outro, aí bandeando dun lado para outro, hai que irse. No. Para min, pois, é un día. Podes pasar outra vez que nin can sentar, Dijo dos mensajes, non che chajan un novo, xa non sei, que non che chajan un novo, tío. Xa me din de conta. Acábame de dicir o técnico, tiño aquí ao técnico. Só tens que tocar si para que estes delegados. Vale. Pero cada novo que chegue... Cada mensaje novo que chegue, actívame outra vez o chat e apareceme todo. Eso mola porque... Pois sí! Acaba de escribir agora María Souto Xieiro e apareceume todo o chat. Moi ben, técnico. Depois teñolle que pagar horas extras e teño que pagar eu a este rapaz. Bueno, e que tal as festas, logo? A ver, contádeme un pouquiño por aí, que tal as festas? Eu vou aproveitar, agora que me acorda, porque tiño anteriores pendentes de vos avisar, quería vos dicir que entramos no ano ca mellor luna para empezar a sembrar, para empezar a sementar pimentos, tomates, a ver, sempre depende do mes que vaiades a empezar a plantar. Cada unha de vós ten que conocer a zona na que vive, donde ten a horta. Si normalmente empezades a plantar pimentos, tomates, berenjenas, todo ese grupo de plantas que se chaman solanáceas, vamos a empezar a chamarlle as cousas así polo nombre. Eu sei que son palabras que se non estades acostumadas a escoitalas, pois somos raras. Hainas que meter no día a día, quero dicir, no vosso vocabulario diario, pouquiño a pouco. Pero, que fixen de cenar? Vale, oi, que curiosa. Pero chamanse solanáceas. Ese tipo de plantas, non todas, pero ese tipo de plantas que plantades na primavera para ter o fruto no verán, a rasgos generales, chamanse solanáceas. Estou me referindo a todo tipo de tomates, todo tipo de pimentos, berenjenas, ese tipo de plantas, si as plantades en marzo, abril, hainas que sementar, se tendes a costumbre de sementar, se comprades a planta, non. Hainas que empezar a sementar en xaneiro ou febreiro, dependendo do mes no que vaiades a poder levar as plantas para a horta, para a intemperie. Entramos no ano, pois ya que vuelves a citar as lunas, sería maravilloso para
e non tenes como yo que hicieras un vídeo só sei, teño en tareas pendientes tamén facer vídeo de mío, pero que teño tantos vídeos en tareas pendientes que non me dá a vida. E ás veces, cando teño así tempo para facer un vídeo, digo, bueno, hoxe vou facer un vídeo, non podo facer algo como o das lunas, porque ao mellor teño para facer algo na horta que non pode esperar. Entón, o de facer os sementeiros, sabes, Félix, é unha cousa que me urge dicirvos, porque estamos nunha luna perfecta para sementar os tomates, os pimentos e as berenjenas, polo menos esas tres cousas, porque tardan moito en salir, máis os pimentos, claro, pero como tardan máis en salir e depois se nos bota a temporada de plantar, era para vos avisar eso. Sí que teño que sacar o das lunas e facer un vídeo sobre eso, sobre o das lunas, porque é necesario, causa intriga, é necesario sabelo. Mirade unha cousa que vos quería preguntar, que tal se ve? Que tal se me ve a mí? Bueno, o fondo, é de Papá Noel. Que tal se ve con esta cámara? Porque teño un chisme novo que me botou Papá Noel. A verdad que o estou probando hoxe. É un chisme novo. Vese ben, perfecto, Cris. Yo veo perfectamente, pois entón xa está. O que pasa que, claro, é o rollo este de que a cámara está aquí, pero o chat, como está aquí a este lado, o que teño que ler, parece que vos estou ignorando, non? Parece que vos estades aí, mirando para aí, eu se miro aí, parece que vos ignoro. Pero non vos ignoro, estou super feliz de que esteades aquí. Hola, preciosa, nós como sempre contigo. Mira ti para onde queiras, moitos bicos. Desde Canarias, e que tal? Para min é máis para o meu técnico, bicos. Nusca, como vai o do apio? Comorei un para comer. Plantastes un para comer e teño o tronco en agua. Esas historias, eso de plantar troncos de lechuga, de plantar troncos de zanahoria, eu teño visto, a ver, deses, pero eso único que vale é para vender o reel, o sea, ese short, ese vídeo cortiño, fan un vídeo bonitísimo que diste mi madriña. É como o que fai un inxerto en un plátano ou así, porque así germina moito máis. Eso son pachochadas. Cando queiras plantar un apio, planto con raíz, compra a planta, ou semento tamén, se queres. Porque é verdad que hai plantas que siguen tendo tanta vida, tanta vitalidade no tronco que nós non comemos, pero iso pasa tamén a un grelo, por exemplo, non? Ti cortas un grelo, colleslle todas as follas de arriba e deixalo así, non fai falta nin telo en agua, deixalo á intemperie en fora, e o grelo sigue botando follas novas, e máis sigue as botando mentras haxa tempo de inverno, non lle fai falta nin raíces nin nada. El tes deitado así o tronco e sigue che botando a raíciña ou as follas novas para arriba. Iso vai cho facer tamén o apio, vai cho facer tamén a zanahoria, vai cho facer moitísimas plantas que teñen a característica de seguir tendo vitalidade, ainda que lle quites a raíz, pero nunca che vai a ser unha planta. Eso son... Nada, olvidade, son chorradas. Se che fai planta nunca vai a ser unha planta productiva, é que non vai a ter boas raíces, non vale a pena. Planta a plantiña. Planta, se plantas apio, o apio, por exemplo, sí que quere caloriño, ainda que aguante ben o inverno, xa ten que estar enraizado, como vivindo nese sitio, esa xa ten que ser a súa casa, porque a min os apios ao mellor tardan en grelar 2 ou 3 anos. De todos os xeitos, planto cada ano 1 ou 2 plantas, porque eu sí que o como moito, e boto yo a moitas comidas, e salsas, e batidos, e así. Bueno, eu uso o apio bastante, pero planto cada ano 1 ou 2 plantas, chegan de sobra, 1 ou 2 plantas chegan de sobra, por medo a que en calquera momento grelanme os que xa teño de atrás. Se grelan esa parte da vida de unha planta non a podemos frenar. Cando unha planta empeza a grelar, vaise. Podemosla parar un pouquiño, se quitamos o grelo e tal, pero acabouse o ciclo de vida. Entón, por iso tal. Agora que eu penso, aos apios, cando os cosechedes,
cando vayades a comer apio, non arranquedes a planta. Iso é unha pérdida de tempo e de vitalidade para ti e para a túa horta, porque ti plantas un apio, normalmente nas tiendas vendenche todo o toro de apio. Quen acaba un apio nunha casa? Tes que comer apio todos os días, Dios mío, botarlo a todas as comidas e tes que ser unha persona fanática de apio para acabar ese tocho que ten como 20 varas, non? Para arrancar. E o que fago é, o día que me fai falta, pois vou á horta e collo 1, 2, 3, 4 follas, dependendo da comida que vai a facer, necesito máis ou menos follas de apio. E o que arranco son follas de apio. E o apio é como vos direi, nace como un repolo, por exemplo, non? O repolo nace desde dentro, desde o ollo, sale a vitalidade toda da raíz. E daí empeza a botar unha folla. E dentro desa folla, outra folla, outra folla, outra folla. O apio fai igual. Vai a ir nascendo desde dentro para fora. E as follas da fora, digamos que van a ser as vellas, pois son as que vas quitando, pero nunca deixa de botar follas novas. Por iso, digo eu, que para unha casa con 2 apios, chega de sobra. Chega de sobra, a non ser que comas moitísimo, que entón sí que podes botar 3, 4, todo máis, pero, bueno, non o arranquedes, quitadelle folliña a folliña. E o mesmo vos digo das lechugas, se tendes unha horta moi pequeniña, ou se plantades, por exemplo, en macetas porque non tendes horta, non? E plantades en un balcón e aproveitades así en macetas grandes ou así, en vez de arrancar a lechuga inteira, colled as follas que vos fan falta. Non lle facedes mal ningunha lechuga. A ver, é verdad que hai lechugas que se prestan un pouquiño máis a facer este tipo de cousas. Por qué? Porque hai lechugas que serran o ollo e fan un ollo moi cuchadiño e moi pechado e non podes arrancarlle a folla, digamos, sin facerlle o daño a aquela. Pero contra iso, tendes a solución de plantar lechugas de folla aberta, que non fajan ollo, abertas. E entón, así, plantades só 2 lechugiñas no vosso sitio, no voso espacio, que tendes pouquiño ou así, e, total, cando colles unha lechuga da horta, non a comes toda no día. Ao final, tela que meter en unha bolsiña e gardala na nevera, para cando a comas e que a comes, non che acorda e queda aí a pudrir na nevera. Entón, plantade lechugas que podan abrirse e ides quitando as follas de fora, dependendo da necesidade que teñades de lechuga diaria ou semanal, pois chegarávos con unha lechuga, 2, 3 ou 4 as que vos consumades. Creo, a ver, Alicia dinos que cree que en un futuro próximo poderá ter unha horta. Ojalá a puderas ter. Eu estaría encantada de que todo o mundo pudera ter, ainda que sea unha horta, ainda que fose pequeniña. Quero dicir, ainda que fora nun balcón, xa non só por comer, porque estou segura que en un balcón non eres capaz a obter todo o alimento que necesitas para unha casa, aínda que sexades 1 ou 2 persoas solo, porque, a ver, tamén depende da verdura que comas, porque eu falo por min, claro, pero que eu, si podo, o 90% que como é verdura, o sea, de procedencia da horta, verdura, fruta, hortalizas, legumbres, pero porque me gusta moito, claro, se comes pouquiño, ao mellor un balcón pois dache, pero ojalá todo o mundo pudera ter un cachiño de terra para coidar. Sería vou facer o semillero, pregúntame Sonia, o semillero das cebolas, para as cebolas encontraste ahora mismo en unha etapa neutral, porque o cebolo do inverno vas tarde, o sea, o cebolo de tarde, agora xa vas tarde, xa tiña que estar plantado, aínda se pode plantar este mes, pero para sementalo, non. Por qué? Porque para sementalo tens que esperar aínda a que che nasa o mes e pico ou 2. Xa se che bota encima o calor da primavera, dependendo de onde seas tamén, é que eu estou falando por falar. Pero eu para cebolas esperaría, a non ser que xa as teñas moi greladas, que sepas tamén que se as tes moi greladas, as cebolas, o que podes facer é enterralas, un pouquiño deixándolle o que é os gomos de fora, e esa cebola vai como a abrir e vai a botar como ceboliñas alrededor.
E esas ceboliñas podelas comer despois como cebola tierna, podelo usar para calquera guiso que fajas con cebola normal, podelo usar ca cebola tierna. E se tes cebolas grelándoche, está guai, porque non vas a dar comido as todas, e mellor están na terra, porque a propia ceboliña vai a pudrir toda a casca, pero de dentro vai a nacer, como expándese e fai varias ceboliñas alrededor. É unha maneira de conservalas, gracias, me parecía a min, sería vou facer un semilleiro de cebolas. Vale. Hai que esperar un pouquiño, porque, así, a ver, as cebolas aquí normalmente plántanse mediados finales de abril. A Pascua é o que delimita todo. A festividade da Pascua é cando normalmente aquí planta todo o mundo o cebolo. E claro, as cebolas en un mes e medio ou 2 meses xa estás listas para plantar, que logo, entón, se sementas agora, son unhas plantas moi débiles para levar agora en febreiro, aínda fai moito frío, sabes? Se as plantas agora en febreiro as sacas para fora, falle frío. Entón, é mellor que esperes espera para febreiro ou marzo, e así a finales de abril xa as podes sacar. Boas tardes, saludos para todo o mundo, desde Buenos Aires, José Luis. Hola, Nusca, feliz ano desde Victoria, me imagino, Candal. Candal, sóname a Gandalf, o del Señor de los Anillos. Saludos desde Muxía. Que tal o tempo en Muxía, mima? Mira que me gusta a costa gallega. Cultivaste algunha vez cebolas egipcias, tamén chamadas cebolas andarinas? Non, pois non, Félix, a verdade é que nin escoitei. A ver, que aquí ao mellor chamanlle de outra maneira, pero eu non escoitei falar delas. Andarinas. E por que se chaman andarinas? Móvense ou algo así? Eu teño unha horta grande, pero non teño gana de traballar. Bueno, ai, mátame esta sinceridade de María Souto. Faz ben, muller, faz ben. Pero voume poñer na ciudad. A ver, se tes... É que é unha cousa que hai que ter a combinación dos dous factores. Hai que ter terra e gana de plantar, porque eu direivos que, claro, eu como o fago con todo o amor do mundo, e como o fago con tantísima ilusión, porque me gusta moitísimo estar na horta a fedellar, mima, eu cantas máis horas pudera estar na horta, que non podo todo o que quixera, pero eu sería feliz, eu estaba encantada na miña horta, a traballar, pero ás veces mira que traballando como unha león, porque non sempre se están a arrancar as viñas. Ás veces hai que traballar, pero como unha verdadeira jabata. Pero non me importa, porque me gusta moitísimo. Iba a dicir unha cousa que non sei quen dixo aquí. Eu ardendo terras para a horta quen queira sabe. E quen queira saber, apréndese, O sea, Cris, eu que sei. O aprender, apréndese. Hai que marchar? Non. Estou pendiente, temos que facer un viaxe. Non te escondestes? Veuche pasar a Santa. E cantos veus? Mandaronche saludiños tamén por aquí, xa que faz de bo técnico. Félix, tesme que explicar iso das cebolas egipcias e máis andarinas, que non sei que é. Ois, a min morre-me a ruda toda. Queres saber, Sara, que a min non é a mellor planta que teña na horta tamén? E mira que sempre hai como ditos, refráns, cancións, así que se refieren á ruda como unha cousa fuerte, con unha fortaleza infinita, poemas, creencias, porque hai unha creencia moi bonita que a min me gusta moito, que é sobre a ruda, destas cousas místicas, sabes? Que é que unha persona, cando planta unha planta de ruda, fai como un vínculo ca súa vida, non? Entón, que esa planta de ruda vai a aguantar, ninguén che veu, Non. vai a aguantar viva ca vida da persona, o sea, que a planta de ruda non vai a morrer mentre a persona teña vida, o sea, que unha planta de ruda pode durar 100 anos,
No meu caso non sei cantas plantín e a mí non me funciona o misticismo ese do alén porque eu plantín moitas plantas de ruda váme ben daquela maneira, nacen elas solas porque ao mellor esa planta chega a botar sementes e nacen abaixo, puñas con todo o cariño en outro lado e tamén se me marcha. A ruda a min tampouco non é unha cousa, pero non se te pode dar todo, sabes? Entón, vamos a ver cales son esas cebolas andarinas que nos contestou Félix, porque cultivas unha e echa unha vara, al final de la cual sale outra cebollita directamente da vara, que me dis? E se va reproduciendo sin parar, que me dis? Que me dis? E están ocupando cada vez máis terra, por eso lo de andarín. Eu iso non me creo, o sea, ahora non teño que ter aquí a ninguén pendiente de que me miredes se é verdade o que Félix está dicindo, porque agora como teño o aparato este que me botaron os reis non, que ainda non chegaron. A ver, este foi Papá Noel. Entonces, vou poñer aquí cebollas andarinas. Eu na miña vida escoitín eso. Si alguén dos que estades aquí, 64 personas que estades aquí comigo, 65 comigo, bueno, non vou contar a Félix, si alguén escoitou algunha vez eso das cebolas andarinas, que, por favor, que o diga, porque é na miña vida. E mira que son curiosa para as cousas, e cando vexo algo, miro, busco, se me interesa, pois compro sementes e poda ou así, pero na miña vida, vou non ter que mirar en outro momento, porque aquí por andarinas non aparecen todas as clases de cebolas do mundo inteiro, non reconoceu o nome, teño que mirar pero bueno, resulta-me super curioso, o sea, a tarea miña de hoxe vai a ser mirar o das cebolas esas saltarinas ou andarinas, non me acordo como eran, me caches na mar, pero que naxe unha cebola e pois unha vara, outra cebola, unha vara e outra cebola, é como as comes. No momento en que quitas a cebola que nasceu da barra, volve a brotar outra cebola do pau ese. Ai, por favor, que cousa curiosa me parece. Cebollas caminantes, non andarinas. Que és? Pero engañástete ti, claro, porque eu entendín cebollas caminantes. Madre mía. Eu na miña vida, cebollas caminantes. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace el camino y al volver la vista atrás verás la senda que nunca has de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en el mar. Pois tampouco me aparece. El cultivo de cebolla egipcia. Pois, descúbrela increíble. Teño que miralo. Xa vou guardar ese vídeo. Perfecto. Muchísimas gracias. Alex, un dos mellores regalos que me podían facer hoxe porque encantan as cousas novas e así extrañas. E cando vexo algunha fruta, verdura ou tal que é sorprendente, como en este caso o das cebolas caminantes, cebolas caminantes. Joder, que guai. Para toda a vida. Encántame. Son pequeñitas. Ola, o meu primeiro día, pero xa te sigo desde fai tempo. Pois moi benvida, Irene González, moi benvida. Chegas a tempo. Ti non deixes que o chat se aburra, porque hai xente que non se atreve moito a escribir, porque dá vergonza ou así, ou non é capaz de escribir, ou así. Ti escribe, eu posiblemente non che conteste, ás veces non podo contestar, porque hai moita xente. Agora cambiei de aparato, que antes aquelaba todo o teléfono, e agora vexo mellor, porque son capaz de ver, mi madre, debo de ter aquí como 20, contestacións vosas logo, non? E vexo as todas, está genial, porque podo ir arriba ou abaixo. Acabo de ler que a ruda de Madame meu pai para a menstruación en tortilla francesa, dicía que había que saber medila, porque era o que iba a dicir cando dixo que cha daba. Home, aínda que ao final é como a todo, non hai unha planta que non sexa comestible. O clic está na cantidad,
Todo é venenoso, todo nos fai daño, pero depende só da cantidad. Incluso a agua. Se bebes demasiadísima agua, tamén che fai daño no organismo. Así que, moi ben. Dende Ribadumia nos fala Irene. Saludos desde Filgueira, en Asturias. Ai, como me gusta Asturias, Dios mío. Bueno, toda a franja cantábrica me encanta muchísimo. E aguacate, sorprendentemente co frío que hai aquí, teño a plantiña de 2 cuartas máis ou menos. Está moi linda. Sí, pero bueno, non ha de estar tan linda cando empece a pasar os invernos por ela. Porque é verdad que aquí o aguacate dáse. É como se dá o kiwi, é como se deron toda a vida os olivos hasta que... Bueno, non vamos a meternos en funduras, pero hasta que alguén decideu que os olivos en Galicia non, que os vamos a levar para o sur de España mellor. Mandaron cortar, bueno, pero sí que se dan. Aquí os aguacates danse. De feito, eu aquí na miña bisbarra, do meu redor, recordo, aínda existen hoxe árboles que son grandes como eucaliptos, porque mira que medra un aguacate, se non o podas, se non lle deixa medra, e máis medra dun ano para outro, ou mi madre, pois, dun ano para outro pode medrar ao mellor cando xa é grande, 3 metros ou 4, é como un eucalipto de grande. Pero aquí non sabíamos moi ben como se comían. Eu penso que a xente non sabía nin que se comía, que era comestible, hasta fai uns anos, ao mellor fai, non sei, 20 anos, ou así, todo máis, pero eses árboles teñen moitísimo máis tempo. O aguacate, vouche dicir quen é Sara Pasantes, mira, vouche facer unha recomendación, porque agora, mentre é pequeniño, valo a ter genial. Se é de cuño, ao mellor vaiche a tardar moitísimos anos en dar, e ao mellor telo que inxertar. Pero, cando leves para fora, e o poñes a intemperie, xa che digo eu, mira, os aguacates, os mangos, as chirimoyas, bueno, todos eses que son tropicales, que son como moi parecidos, porque son parecidos tanto na forma de medrar, como nas follas, como nas súas necesidades. Van a sufrir moitísimo, sobre todo, co vento. Vento e granizada, sabes? Cando fai moito mal tempo. O que é o frío? O frío aínda o poden ir soportando, pero como faja vento con granizadas e mesclado co frío, claro, vaille mal. Encurrúscaselle toda a folla, caenlle todas, ten que volver a empezar, a coller vitalidade outra vez, entonces costalle. Entón, recomendoche que cando a leves para a horta que o poñas nunha esquiniña donde non lle dé o vento, que lle dé o mínimo, o sea, se tes un muro, por exemplo, poñelo pejadiño ao muro para que o proteja nos primeiros anos. Eu cando le vim para baixo, e non me daba ido, e cada inverno poñese terrible, cando chegaba a primavera volvía a recuperar, volvía a brotar, volvía a sacar as follas, pero claro, chegaba outra vez o otoño e o inverno e outra vez a sufrir horrores. Entón, dixo, bueno, por nada, tuve no que proteger. Entón, cada inverno, antes de que empezara a chegar o frío, claváballe como 4 ou 5 estacas todo alrededor, tiña un chismo, un rollo destes de plástico parecido ao film da cociña, pero industrial, ou sea, industrial dos que se usa, por exemplo, para peixe, para palear peixe, así, sabes, que é moito máis duro. E cumprino, entón, pesáballe todo alrededor. E durante todo o inverno protegía. E na primavera, cando se acabou o plástico, despois sí, e agora xa o teño grandísimo e está genial, pero bueno, o meu aguacate ao mellor ten máis de 20 anos. Ben, se non viste o comentario de Inés, te dice que en tu zona ella conoce una chica que tiene cebollas caminantes. ¡Ay, sí! De Inés Boedo. Dice que en mi zona... Pois dixídeme si que non vin o comentario. Gracias, Félix, por... que atentos estades a todo. Eu non sei como vos dá tempo a todo. A mí non me dá tempo a ler tanto. Pero moitísimas gracias. Pois estaría guai que alguén me dera unha cebola desas. Se non pido, porque eso teño que verlo. Primeiro vou investigar. E máis se se dá aquí neste clima, a ver que clima quere e tal. E se dá ben, que se pido, compro un par delas e listo. Feliz ano Aldar Aldariña! Cajo na mosca, sale de aí, ti non és benvida. A min tamén, miña nai tamén, o 90% da horta. Ves? Pois como a min tamén me gusta moito. Eu se pudera comer solo verdura con tousiño, comía solo verdura con tousiño.
E non sei se me aburriría, a mellor o tousiño sí, pero verdura nunca. Pois a das mellores formas de empezar o ano escoitando joder, Raquel, é que sabes que pasa? É que me costa creer esas cousas porque non sei, non me teñome que querer máis, creo. E dino Susanita, la Beltraneja malvada. Beltrán, non sei quen é Beltraneja, malvada. En mi casa hai 3 aguacates e dan para abastecer a todo Vigo. É unha barbaridade. Aquí sí. É que son esas plantas son as que vale a pena plantar, as que che dan comida en abundancia para ti, para regalar, para encher o composteiro, para lle dar aos animales e ainda sobra planta e non tens que coidala. Esas plantas son as que a min máis me gustan na horta, ainda que teña que cambiar a miña maneira de vivir e de comer, sabes? A ver, eu xa nunca comí moitas patatas, pero porque non é unha cousa que me entusiasme muchísimo. Sí, tal, pero eu patata paso. Pero, por exemplo, os boniatos ou as patatas do aire é que me encanta tanto a planta, é tan produtiva, dá tantos quilos e quilos e quilos de comida, sin facerlle caso apenas, a ver, teñen unhas características e queren aquelas cousas, pero sacando eso, van super genial e non, o sea, esas son as cousas que a mí me gustan, que dean productividade a tutiplé e son as que valen a pena carallo, o tousiño non ven da horta. Bueno, non, teño que dicir que non, pero bueno, a min gustame moito o tousiño. Boas tardes, Nusca, feliz ano novo. Quería preguntarche cando se sementan os tomates, pementos e sandías. En que mes tamén, lúa, tal, claro, porque María del Carmen acaba de chegar, porque só comentín fai un pouco, de todos os xeitos, volvo a repetir que non me costa nada. Estaba dicindo que, en donde eres? De Ferrol. Ferrol fai máis frío que aquí. Ou creo, sí, fai máis frío que aquí. Está no norte, xa no Cantábrico, cambia. Ao mellor espera a febreiro, para empezar a sementar, pero eu, por exemplo, vou-nos a sementar xa este mes, tomates, berenjenas e pimentos. Pas que máis me preguntou, tomates, pimentos, sandías. As sandías é moi cedo, as sandías é super temprano, porque a sandía, así como após a germinar, a semente se empeza a botar as dúas folliñas, a tales atas que levar para a horta en 2 semanas. Entonces, claro, se plantas agora unha sandía, pepino, melón, calabazas, pepinillos, calabacíns, lufas, todo ese tipo de plantas, curcubitáceas, é moi temprano porque brotan enseguida, o sea, enseguida as podes trasplantar, desde que as sementas hasta que a tes que trasplantar a horta é rapidísimo, 2 semanas, 3 como moito, se non lle foi moi ben a semente, non? Se non lle eran boas as características do clima ou donde a teñas. Pero claro, que faz despois cunha planta desas en febreiro? É moi cedo, é en marzo, é moi cedo. Esas plantas plantanse ben en abril ou en maio, incluso, porque necesitan moito calor. Xa non é só que necesiten calor, porque poden como hibernar, se lle fai máis frío, e quedan aí quietiñas. Pero o que lle fai moito daño é as chuvias, se hai un día de heladas, unha granizada, rompelle as follas todas, que va, para iso é moi cedo. Pero tomates, berenjenas e pimentos, sobre todo os pimentos, podedes sementalos xa este mes. E esta semana, ou todo máis para a semana que ven. Porque entramos no ano ca luna perfecta para sementar. Porque foi chea, fai nada, 4 días ou así, e agora estamos en menguando. O sea, perfecto para sementar ese tipo de plantas que queremos que vayan pouquiño a pouco. Non queremos que estaloten alto, rápido e tal. Por iso é mellor que a luna con forza non, medrando é luna chea non. Hasta cando está a sementeira? Ata cando é a lúa adecuada? Depende do que sementes, Raquel, porque polo que dixo, non? A luna influye en todo como tirando das cousas para arriba, tirando da salvia, tira da marea, as mareas máis altas son cando hai a luna chea, non? Bueno, pois, iso mismo que lle fai á marea,
máis altas e máis as máis baixas. O mismo que lle fai a María fallo a salvia das plantas. Tamén non o fai a nós, pero hai xente que non o percibe, que non é capaz a relacionalo ca forza da luna, pois, non sei, pois dolle a cabeza. Ás veces a min doime a cabeza a menudo. Pois ao mellor é porque eres unha persona lunática, o sea, lunática non no mal sentido da palabra, sino que eres unha persona a que lle afecta a luna, a forza da luna, a maneira na que está a luna agora mesmo, e non te destes conta. Ou as baixas presións. A baixa presión atmosférica, iso afectanos a todos, porque nos aparrucha, é como se a presión a apretaras, é como cando lle metes presión a unha roda dun coche, non? Que se ten pouca presión está como a fofa, non anda ben o coche, e cando lle metes máis presión, metes máis aire no mesmo sitio, pois as baixas presións atmosféricas tamén os aplatanan. Pode ser eso, o dolor de cabeza que temos, o malestar general, que nos hinchan demasiado as pernas ou así, e pode ser pola presión atmosférica, pero tranquilamente. O que pasa é que non somos conscientes de relacionalo con esas cousas. Pero se sodes curiosas e o tendes en conta e mirades e apuntades, joder, pois, mira ti, coincideume o mismo dolor de cabeza que me hincharon as mans ou así, coincideume ca luna ou cas presións atmosféricas. O sea, que lle que estaba contestando a Raquel. Hasta cando está a sementeira? Me imagino que pregunta hasta cando se pode sementar. Depende do que plantes. Eu cando semento, vamos a falar de sementes, das sementiñas, cando semento pimentos ou tomates, non quero que medren rápido. Non quero que fajan isto, que plantes a semente e tan pronto como empece a salir esas plantas que botan así, primeiro as dúas folliñas, non? Que non son permanentes, son como se foran embrionarias, que era o que protegía a semente, non? Esas non valen para nada. Bueno, pero despois de aí empezan a salir as seguintes. Bueno, se plantas en luna crecendo, cando está a luna tirando para arriba para ser a luna chea, esas plantas, pola influencia da luna, da salvia e todo, van a medrar, porque eu non quero que medren, porque que fan? Plantas débiles. Se ti un tomate ou un pimento, sobre todo tomates, que é unha barbaridade, eu quero que me medren pouquiño a pouco, e que vayan tendo a forza e a vitalidade, que vayan collendo pouquiño a pouco. Entón, se as planto agora mesmo, cando a luna está menguando, decrecendo, se estaba chea e está empezando a decrecer, esas plantas van a nacer pouquiño a pouco, non van a ter presa, van como medrando ao seu ritmo pouquiño a pouco, non van a ter a influencia da luna. Porque a luna, cando está medrando ou cando é luna chea, tira delas para arriba, vamos a ter uns tomates así de altos, débiles, porque o seu talliño vai a ser tan delgadiño, as paredes celulares estiraron tanto, tan rápido, que non lle dou tempo a facer unhas paredes, o sea, con forza, non? Entón, claro, hai plantas que podese plantar en calquera momento, e plantas como que os tomates e os pimentos. As berenjenas, bueno, tamén, pero bueno, a berenjena como é máis leñosa, despois cando é maior, digamos, adulta, cando é maior faise como leñosa, entón ten como outro tipo de vitalidade. Pero os tomates e os pimentos, eu quero que vai un pouquinho a pouco. Entón, hai que plantalos esta semana ou todo máis para a seguinte semana, para a semana que ven. E non gordas co tousiño? Pois non. Non como pouquiño, quero dicir, eu tousiño, como tousiño, e gústame moito, non teño que facer. Tamén che vou dicir unha cousa, que me preguntou, Ana, unha tocaia. Son unha persona que encima da miña mesa hai unha magdalena e pode estar a magdalena aí 3 semanas ou hasta que caduque que depois a tiro, porque a deixou alguén ou así. Pero eu estou segurísima, non teño os estudios científicos, pero tampouco me colle ningunha duda que engorda moitísimo máis os croissants, as magdalenas e toda a bollería industrial, incluídas as galletas María, que tan inofensivas parecen, que é un cacho de tousiño así con un plato de verdura. Pero segurísima, non teño evidencias, pero non me colle duda. Tampouco teño duda ninguna.
Claro, entón, claro, eu son unha persona que xa non me gusta o dulce. Non é por motivos de silueta, nin de engordar, nin de nada, que eu nunca tuve problemas con eso, e non despreocúpame totalmente, eu como o que me preste e listo. Pero ese tipo de cousas de bollería industrial e así non me atraen, non me gustan, sonme demasiado dulces. E despois, outra cousa que rechazo, por exemplo, é que xa me rechaza o meu paladar, é a grasa industrial, esa que non é grasa natural. Eu como touxiño e disfruto a comendo, é que isto, como outro cacho, e disfruto con esa grasa na miña boca. A min encanta o touxiño, ben cocido, que tamén todo direi, ten que estar naquele punto de cocción. Se se pasa moi blando, tampouco non me gusta. Pero eu, a grasa do porco e o touxiño e esas cousas, eu boto a todas as comidas. E con isto se me foi a pinza, que non sei que estaba, que quería dicir, Dios mío, querido. Pois eu non sei. O que rechaza a miña boca, que iba a dicir. Eu ás veces non, que che colle por aí, andas polo mundo adiante, ou vas dar unha volta, ou así, e non tes outro remedio que comer cousas que na túa casa non comerías, e ás veces meto unha cousa así na boca, que se me pega ese tipo de grasa, que eu non sei se son grasas fabricadas así malamente ou son aceites cativos ou tal, xa me dan mal rollo, non me gustan. Entonces, como non me gusta esa sensación de grasa mala, nos aqueles, só noto ao comelo. E máis, como non me gusta moito o dulce, o azucre, entón elimino todo eso. O sea, para min a bollería industrial podían pasar sin facela, non pasa nada. Por iso, o que engorda é a mala alimentación, penso eu. Penso non, a ver, é como antes. Non teño os estudios pertinentes, pero non me colle duda. Entón, comparte, ves, Félix comparte totalmente a miña opinión sobre o touxiño e os dulces industriales. Completamente, porque, mirade, eu... preguntoume alguén que fixen de cenar, mirade, metín uns pedazos, es donde, un bocacho de panceta, mi madre, a panceta do porco, por Dios, a min dame igual que estea cocida, frita, pasada, ao forno, asada, na parrilla, na barbacoa, eu o touxiño, a min gostei moitísimo. Non sei se hai por aquí alguén que non come carne ou así. Todo eso dá sabor a medicamento. Repugna a bollería. Ou eses pasteles que están... Eu, por exemplo, mira, antes ao mellor, todos os que estamos aquí temos unha edad, iso teño seguro. Hubo xente que lle dixeron que tiña que comer pescado e tirou o porco, ai, me cago na cona, e o río comeu. Claro, porque a xente, a ver, cando non tes máis conocimentos, non? Cando non tens ao mellor os estudios que deberías de ter, e cando non tens tampouco ao alcance da man a información que buscas, o que faz é fiarte de quen che recomenda, non? Por iso a mí moitas veces non me gusta dar recomendacións que non valen para todo o mundo. Pero, claro, esta xente dixeronlle, ai, non, tens que comer peixe porque tal. Non, tío, pois moi mal, porque primeiro haberíalle que preguntar que desayunas. Ai, non, apenas desayuno un cafeíño con leite e 4 galletiñas ou 4 magdalenas. Bueno, pois vamos a empezar por iso. O leite botas de azúcar? Si, boto, ai, que se non o café non me gusta, botolle 3 ou 4 cucharadiñas de azúcar, me cago en todo. Pois empeza a reducir azúcar, que ademais é refinado, e o azúcar non ten realmente ese color, nin esa textura, entón, quítalle azúcar, eu non lle boto azúcar nin ao café. É máis a bollería industrial, sabes? Pois se desayunaras a fartar unha pechuga de polo á plancha co teu café con leite, pois ao mellor, claro, é tirar un co porquiño. Hola, Ro, que tal? Casi non chego. Como non ibas a chegar, home? Chegaste a tempo de sobra, Dios mío. Chegaste aquí, danos a lata un pouco, anda.
Que iba a dicir que temos a unedad e que vos iba a dicir o da grasa porque tamén había outra persona aquí que tamén non lle gustan os dulces. A bollería industrial, porque eu os dulces que fago eu na casa sí, porque chamolle postre, pero ten moi pouquinho azúcar, o sea, ou mel ou, sabes, endulzo de outras maneiras. Pero ese sí que me gustan, comos. Pero, por exemplo, ti antes cando ibas comer calquera outra, unha magdalena ou un yogur ou, non sei, unhas galletas... Mira, había unhas galletas cando os meus fillos eran pequenos que se chamaban bocaditos de limón, que sigue habendo hoxe en día, que son unhas galletiñas así pequeniñas que estaban rellenas de crema de limón. E ti metías ese cachiño de galleta, Dios, que rico estaba, porque era de verdad crema con limón. Hoxe en día, esa mesma galleta, que, por certo, pon no paquete, nueva receta mejorada. Eu xa temblo, cando estou acostumbrada a unha cousa e son fiel porque me gusta como sabe ou tal, e de repente poñen nueva fórmula, receta mejorada, e joder, ala vai, cagaron xa. E supoñen no paquete e penses, que ben, mimá, co que me gustaba, e agora, o sea, puxeron a receta mellorada. Eso ten que estar divixo, ten que estar riquísimo. Non, o que fixeron foi cambiar cousas, os ingredientes, para que lle sala a eles máis barato facelas. Pasoulle aos bocaditos de limón, como lle pasou a moitísimas galletas que antes, galletas ou calquera outra cousa, quero dicir que metías na boca e dixías, joder, pois, unha galleta con sabor a limón, imagínate, e metía e dixía, pois sabe a limón. A min agora as galletas non me saben a limón. Si comes unha cousa con sabor a limón, que día limón, día naranxa, día nueces, día o que sea, xa non sabe a eso, sabe a esencia fabricada de limón, desa cousa. Non sabe a limón. Perdona, eu abro un limón da miña horta e sábeme diferente, cheírame a limón. E esta cousa que dicides, os da industria, gran industria, que ese bizcocho sabe a limón, non. Ese bizcocho non o fixestedes con limón, porque non cheira a limón. Cheira a esencia artificial de sabor limón, que é moi diferente. E por iso a min as cousas agora industriales non me gustan, porque é que non saben ben. Non as fan como antes, cada vez se escatiman máis, son máis cochinos aforrando, todo é aforrar e ganancias para a empresa, e aforran máis ingredientes, collen outras cousas que lle resultan moito máis baratas e non gustan. Eu teño 20 anos e estou aquí e creo que nasín en mala época. Sara, en serio, tes solo 20 aniños? Ai, pois serás das poucas que... Bueno, pois que sepa, Sara, que antes de que ti naseras, xusto máis ou menos, fai 20 aniños, as cousas que comprabas eran ricas e sabían o que dicía no paquete. Se o paquete dicía galletas de coco, tiñan coco rallado de verdade, o sea, collían un coco, rallaban e facían as galletas co coco rallado. E hoxe en día vas comprar galletas de coco e o que teñen é saborizantes industriales hechos en laboratorios que imitan el sabor al coco, pero non son galletas de coco de verdade. Agora, os únicos dulces que quedan dos de verdade, digamos, de que os ingredientes que poñen coinciden máis ou menos co sabor que metes na boca, son as galletitas estas como se di, das monxas, as que fan, que veñen así o paquete que nada máis que ten unha etiqueta así pegada, que xa se ve que son artesanales de todo, esas ainda poden ter bo sabor. Bueno, vamos alá cas preguntas. Encantado de verte outra vez, Óscar. Encantada, Óscar. Chegates a tempo. A ver, outra pregunta por aquí. Solo... Cambiando de tema, tendré que ir a merendar, porque estoy... Ai, por falar de cousas de comer. Dios mío, a min chegame sin fago así metes a comida toda... Estamos sobrealimentados. Félix, deixate estar. Ainda que non comeras en 15 días e beberas só agua, non pasaba nada. Estamos sobrealimentados. Mais estes días, Dios mío, a mí xa me cheira toda a comida. Cando teño fame non sei que quero comer. É que só quero comer sopa. Agua con verduras e listo.
porque, mi má, xa me chega hasta aquí. Celi pregúntame cando é o tempo de podar os árboles. E vas a facer vídeo? Pois tamén é outra cousa que me pediron e que teño pendiente, pero... A ver, os árboles depende de que árbol sea. Non os podes nunca en luna chea, nin cando están medrando, porque teñen a salvia como arriba, nas puntas. Todos os árboles e as plantas, cando lle faz un corte, o tempo todo que tarda en cicatrizar, podes estar expulsando salvia. Algúns botan moitísimo, se chegan hasta incluso a pincar. Podes facer daño a toda esa rama, incluso. Entón, agora, xaneiro, febreiro, marzo, perales, fruta de cuña, que estou me referindo a pixejos, melocotóns, todo eso, e masanseiras, estamos no tempo ideal, e máis esta semana ou para a semana que ven. Pero claro, cólleme con traballo e non sei eu se darei para fazer o vídeo de podar. Pero o que si podo facer é aconsellar, e despois se teño tempo, ainda que só sea en un masanseiro, para explicar máis ou menos como fago eu, que eu, a ver, de podar non é que sea unha experta, pero, é máis, eu podo todo o ano, Eu tan pronto como lleves un chupón a un árbol, dame igual que sea agosto, setembro, outubro, noviembre, xaneiro, febreiro, marzo ou abril, dame igual, os chupóns hai os que quitar aos árboles, porque senón perden unha vitalidade que non réstalle forza a outras partes do árbol que a necesitan. Por exemplo, masanseiros e perales, non todas as clases, porque as masas de inverno traballan de outra maneira diferente, pero, por exemplo, tipo golden, ou as peras de manteca, a pera limonera, este tipo de peras, no verán, aínda que agora as podes, non? O deixes limpo, o frutal, deixalo perfecto, pero cando empeza a ver a primavera, a cando os gromiños novos tamén botan os chupóns. Iso sí que teño que facer para diferenciárvolos ben, para enseñarvos como se diferencian ben, que se diferencian ben, son unhas varas que son de diferente color, porque nacen con unha forza increíble, porque pasas de non haber nada á semana seguinte ou en 10 días, xa ten un chupón de ao mellor medio metro ou máis de largo, do gordo do dedo, quero dicir. Nacen indiscriminadamente en calquera parte do árbol, pero sobre todo os árboles suelo vacialos o que é no medio, non? Os árboles está mellor se teñen todas as ramas así como abrindo así, pero todo no medio eu prefiero que non teñan ramallada. Bueno, non ser os limoeiros, naranxeiros, por iso que había que facer un vídeo para cada tipo de frutal. Porque, claro, falas en general, pero non se pode generalizar, é menos que os frutales, porque hai tanta variedade. Bueno, pois eso, naranxeiros, limoeiros, limas, mandarinas, esas cousas, non, eses teñen que facer copa, teñen que facer un árbol redondiño, pero o masanseiros e perales, por exemplo, teñen que ter a parte de dentro, me gustame que a teñan vacía. Os chupóns suelen nacer nesas partes que tes libres, como a do medio do árbol, para que eu teños así, porque me gusta que así dalle o sol, ben, máis teñen boa aireación. Madura mellor a fruta, está mellor. Entón, eses chupóns aproveitan ese sitio libre, digamos, como ese hueco, salen esporádicamente así, son como espontáneos destes que che salen así entre o público, e salen para arriba. O sea, eu eses quítollos dame igual o mes que sea. Si podo, prefiero cando está a luna en devalo, cando vai a luna en devalo, eu chamolle en devalo, bueno, aquí na zona miña chamase, está devalando a luna en devalo, cando a luna está en menguante. Despois, xusto da luna chea, ao día seguinte da luna chea, a luna se empeza a menguar. E cando está en cuarto menguante, é o devalo da luna, para baixo, costa abaixo. É así. Que máis? A ver, cando nos poñemos cos crisantemos. Ai, Dios mío. Ai, xa non sabemos que fazer. Pero, escoita, tes os crisantemos, Sonia, tes os crisantemos aínda bonitos, quero dicir, con folliñas verdes, aínda. Porque se é así, tenos que podar xa, e facer esquejes. É que esta semana eu quería facer o vídeo de esquejes. Gustaríame facer un vídeo para cada tipo de esqueje, pero vai a ter que ser un
como moi general para todos e explicar un pouquiño de cada. E despois, co tempo, se o canal vai ben, espero que sí, facerei vídeos como máis específicos. Pero esta semana, se podo, fago un general para ter en conta unhas cuantas cousas que hai que facer cos esquejes. E para min a mellor época dos esquejes é enero. Co frío, con pleno frío, cando esperamos chuvias a diario. Para min é a mellor época de facer esquejes. Os esquejes da primavera e do verán, para min, hai moita xente que o fai, que o prefiere, e que o recomenda moitísimo. Eu que sei, cada un terá que recomendar o que ve que lle funciona. Pero os esquejes co calor perden vida. Como lle falte un pouquiño de agua porque o sol secou ese cachiño de terra, perden vida. Si a terra non está como ben compactada, pero sin que sea unha lousa de pedra, sabes? Pero a terra para un esqueje ten que estar achegadiño ao esqueje. Está moi flosa, pero no inverno compacta xa a chuvia, a forza necesaria que ten que ter o esqueje, que a chuvia xa o fai. Tamén perde vida. Un esqueje, hai esquejes que lle costa moitísimo enraizar, pero moitísimo, ao mellor 4 ou 5 meses tardan en enraizar, pero teñen tanta vida no seu leño, no cacho que faz, no esqueje, que lle chega suficiente. É como ao principio que me dicía aquí unha persona, non sei quen era, que tiña o seu cachiño de apio en agua, botando filliñas novas. Iso nunca vai a ser unha planta de apio porque non vai a botar as raíces suficientes como para fazer unha planta nova de apio que che vai a durar todo o ano. Pero os esquejes pasei igual, hai esquejes que en 3 ou 4 días poden botar raíces, como son as plantiñas estas, aquí, como lle chama, a planta dos cartos ou así. Espera, como se chama? Bueno, para a semana xa vos explico ben no vídeo dos esquejes, que enraízan de contado e poden enraízar incluso en agua, mellor casi que en terra, e despois hai outros que poden botar moitísimo tempo na terra ou na agua e non che botan raíz, pero sin embargo siguen tendo vida porque se alimentan da agua, xa botarán raíces, non teñen tanto problema. Despois o que eu sempre fago é recomendo cando faz un esqueje dunha planta que queres conservar ou así, que se queres conseguir unha planta, poñas 10 esquejes, polo menos, porque para tirar sempre hai tempo, para fazer regalos tamén sempre hai tempo, e ti aseguraste 10 veces que un deles vai che ir arriba, porque os esquejes non é unha cousa infalible. A ver, a non ser que uses de maneira industrial enraizantes destes, eu non uso eso, eu uso esquejes fajos, e se quero unha planta, planto 10 esquejes dela, e se quero 2 ou 3 plantas, ou se quero plantas a barrer, pois os esquejes que me dea esa planta nese momento, planto a tope. É así. Agora non son como antes, dime Ro, que non saben o mesmo e non caen nada ben. Esa é outra, que o corpo rechaza, ao mellor na boca diste, non está moi rico, pero teño fame e como. E pois tes uns ardores de estómago que, sabes, e botas a culpa a que teño o estómago delicado. Non, o que pasa é que o alimento non é bo. Porque, a ver, pode ser tamén que haxa xente que teña unha úlcera ou que teña problemas de verdade de estómago, pero xa non lle cae mal un dulce, cae mal todo, en general. E despois haberá cousas que lle farán máis mal que outras, pero é que realmente os alimentos hoxe en día comprados, industrializados, non teñen calidad. Non teñen calidad. Cómense, pasas os días e tal, pero, en fin. Óscar, hola, que tal, Óscar? Encantado de verche outra vez. Andaba un pouco perdida, pero que claro, estes días de festa, quen non anda? Cando nos poñemos cos crisantemos. Iso que che iba a dicir, Sonia, se ainda os tes verdes, tes que facer xa os esquejes, hai que empezar xa a facelos. Sempre deixa o corte oblicuo, mellor, así, para enterrar no chan. A parte de arriba, quítalle sempre, sabes? Deixa como sin os petonsiños de arriba, se empeza a botar como floriños ou así, iso quítalle, porque iso restalle vitalidade á planta, a planta vai se esforzar en ter esas flores ou eses fillos, e vai a restar vitalidade ao esqueje, e nós o que queremos é o esqueje, entón hai que deixar
polo menos 2 nacementos, sabes? Se este é o esqueje, sabes que non todas as plantas igual, hai plantas que botan os esquejes así, unha á dereita e outra á esquerda, botanos así, e hai plantas que botan un aquí, outro aquí, sabes? Van como separándose, máis unha á dereita, outra á esquerda, van dando a volta á planta. Bueno, hai moitos tipos de nacemento de planta, pero os crisantemos tens que deixar polo menos un nacemento de folla, 2 nacementos de folla, 3, todo máis 3. E daqui para baixo, un cachiño así, ben, como de 5 centímetros ou 6, sin nada, quitaslle as follas, faslle así, quitaslle as follas, e que teña as folliñas de aquí, e a cabeza fuera. Empeza a espichalos, e a ver se esta semana xa fago o vídeo dos esquejes. E que máis? A ver, que me acorden por aí, quedaron por aí algunhas preguntas. Preguntádeme agora, que acabín de falar. Eu son... Ás veces voume cas preguntas aos cerros de Úbeda, pero preguntádeme agora. Ai, coño, que estaba o chat aí parado, non sei por qué. Ai, perdón, me encantas, te descubrí unha esta semana, encantada. Soy Carmen. Encantada, Carmen. Moi boa tarde. Moi benvida tamén aquí ao directo á miña cociña. Ostras, eu miña nai de Muxía e meu pai era de Camariñas. Mezcla perfecta. Aquí xa tendes conversacións. Aquí xa tendes conversacións nas que eu non entrín, non? Porque non sei de que se fala. Cando se poden os frutales? De bola. E que é unha bola? Quen é teu pai? Non che eu, que é unha conversación así. Bueno, pois vamos a facer que non escoitamos a Ana e máis a Sara. Despois, sí, facédenos un resumen, Ana e Sara. Feliz ano, Nusca! Dime, Manuel. Pois moitísimas gracias, Manuel, e igualmente para ti, para toda a túa familia, para amigos, amistades e para todo o mundo, que teñamos un bo ano. A ver, que bebo aquí? É manzanilla. A ver, o que pasa é que xa vai a haber que irindo, pero é manzanilla, da miña horta, Manzanilla, ves que eu non a colo, que sepades que a manzanilla da horta non fai falta colala, nin fai falta deses aparatos raros. Ai! Ves? Manzanilla da miña horta. Porque a manzanilla... Bueno, aparte que se pode comer, que non pasa nada, pero ti botas de agua quente, botas a manzanilla, botas agua quente a ferver, e a manzanilla vai a estar flotando, vai para arriba, queda arriba flotando e tal, pero esperas un pouco e cando a manzanilla decida que está ela xa feita, o que fai a manzanilla é irse para baixo, para o fondo. Xa listo, non fan falta instrumentos, digamos, para facer unha manzanilla da casa, non fan falta instrumentos raros. Champán... non é que me encante moito. Se teño que tomar algo deso, casi prefiero que sexa sidra. Meu tío... Perdón, nada, Sara, tranquila. Aquí Sara Pasantes e máis... escoita, que van a ser primas. Ana Pasantes e Sara Pasantes, e resulta que se conos... Ai, por favor, se ao final o chat... é para xuntar xente. Ai, que guai. Unha dúda sobre suculentas. Félix, ti non tes dúdas sobre suculentas, que ti sabes máis que min. Cando plantas los cortes de suculentas en la tierra del huerto o sobre los troncos, los dejas cicatrizar un tiempo o las plantas directamente, Félix? Directamente. A ver, directamente porque eso de cicatrizar eu penso que é porque eu, a ver, como comprenderás, teño visto miles de vídeos de suculentas, shorts, información, leín moitísimo porque me gustan, é un tema que me apasiona, entón miro moitos. Pero eu penso que eso de cicatrizar ou do líquido ese que algúns lle botan que é para que cicatricen, ou que lle botan canela, ou que lle botan tamén, como se chama isto amarillo, o azufre, eu penso que son climas que son moi cálidos e que teñen moitísima humedad. Porque aquí ás suculentas non lle pasa nada por metelas na terra co corte recién feito. A ver, hai que ter en conta tamén que unha suculenta recién plantada non che vai a agarrar, non che vai a enraizar. Entón, eu fago o corte. E o que tens que facer é pousala. Eu pousoas.
realmente pousoas na terra. E se é, por exemplo, nun tronco e cadra como costa abaixo, e quero que se enganche aí, uso alambres, uso un alambre que é moi finiño, que se dobla así como nada, que é casi como un fío, e uso alambre como de sujeción. Ás veces, incluso atraveso un par de follas de suculenta, non? Te imagínate que a suculenta, quero que se aguante así costa abaixo, pero a suculenta acabo de cortala de capitina e está decapitada e está fresca. Esa suculenta aí non se me vai aguantar. Entón, que fago? Fago así, collo o alambre, un alambre bastante grande, así, deste tamaño, así, e o que fago é clavarlle unha folla á suculenta aquí, e co outro cacho do alambre, clavolle outra folla aquí abaixo, sabes? Entón, ese alambre fago que se meta na terra, no musgo, ou no sustrato que teña, ou no tronco, se podo, ou así, e despois co tempo quítollo, ou tamén o ferriño ese oxídase rápido, en 2 ou 3 meses tamén se descompón, ás veces nin lle fago caso. Pero a suculenta o que ten é que estar en contacto con humedad, dalle igual que sexa un trapo mollado que sea un sustrato mollado que non teña moito nitrógeno. O único que hai que ter en conta para min, pola miña propia experiencia, que o sustrato das suculentas non teña moito nitrógeno, pode ser ningún, cero, porque o nitrógeno axúdalle moito ás plantas, a todas as plantas axúdalle moitísimo a botar follas, a ter unhas follas bonitísimas, novas, a puras, como que acelera e tal. E as suculentas, como sabedes, as suculentas son un tipo de plantas parecidos aos cactus, pero non teñen pinchos, vale? Pois as suculentas teñen un crecimento tan lento, tan lento, que non saben que facer con tanto nitrógeno, e pudren, porque a suculenta non pode decidir, nitrógeno non quero que me senta mal no estómago. Non poden facer eso. O que teñen para comer é o que comen. Entón, se teñen un sustrato con moito nitrógeno, ollo, que o outro día preguntoume un chaval tamén que a súa suculenta tal. Unha cousa que ten moitísimo nitrógeno, que ás veces ao mellor non nos damos de conta, é o pis. O pis, a orina, dá igual que sexa nosa, que sexa de animales. E ás veces temos a maseta bonita, ali tal, e temos un gato que non nos damos de conta de que nos vai facer pisa esa maseta. Os gatos gustalle facer pisa así en sitios altos que casi son inaccesibles. Póñense aquí e fan pisa aquí. Que pasa? A planta non é que morra porque o gato faga pis, morre por un exceso de nitrógeno. Entón, eu, ante a pregunta de Félix, que me pregunta se cando corto unha suculenta a deixo cicatrizar antes de plantala, a miña resposta é rotundamente non, porque a min vaime ben e levo plantadas miles, podo dicirlo ca boca chea, porque eu teño miles de suculentas na miña vida, na miña casa, na miña horta, na miña todo. O sea, que eu fixen millóns de veces eso de cicatrizar. Penso que é máis ben un tema de outro tipo de países con outro tipo de clima que teñen problemas de hongos. Entón teñen que deixala cicatrizar por culpa dos hongos que non lle escollan. Aquí non hai problema, Félix, dalle caña. Como ten que ser a terra pos espárragos? Mira, a terra pos espárragos primeiro ten que ser unha terra drenada, o sea, que ten que ser que drene rapidísimo. Faille falta humedad constante, é unha cousa parecida á fresa, por exemplo. A fresa e o espárrago necesitan unha terra moi ácida tamén, cun nivel máis ácido que... O sea, a ver, ti se queres plantar fresas, van a ir ben en calquera tipo de terra, porque tal, pero non che van a botar ao mellor tanto fruto, nin van a ser tan grandes, non van a ser tan productivas como se tuveran a terra axeitada, e os espárragos o mismo, iden de lianzo, porque necesitan a terra con un tipo de acidez, con un pH baixo, para que a terra sea ácida, non alcalina. Entón, drenada, ten que drenar rapidísimo, mellor, solta, ten que ser unha terra solta. Ti tens que conseguir que o sitio onde plantes os espárragos, que eu fago, eu nos meus bancales teño un sitio solo para os espárragos, que é así como 1 metro cuadrado ou así, e o que teño é a terra mezclada con cousas, vou teño unha pouquiña gravilla que tiña, pode che valer
arcilla expandida, se non tes ao alcance gravilla e tal, para que sea unha terra solta, que non teñan que loitar moito para salir para fora, e que non compacte ca chuvia. E despois outra, o da acidez da terra, tela que acidificar un pouquiño máis que as outras, que a outra terra, que é para repolos, por exemplo, os repolos non queren a máis neutral. E despois hai terras que necesitan que sexa máis básica. E esta pódelo conseguir aplicándolle ao substrato, á terra, mezclándolle algo que sexa ácido en por sí. O sea, por exemplo, non sei dende eres, pero, por exemplo, os piñeiros, os pinos, teñen acidez, conformaos con moita acidez. Tanto as súas follas, aquí chamámoslle picaños, pero chamádeslle tamén por aí arume, e chamádeslle, como se lle chama tamén? Ai, non me acordo, a ver, palluso, tamén se lle chama palluso, bueno, pois tanto eso como as piñas, como a corteza do pino, como o serrín, se, por exemplo, cortades ese pino para ter leña para o inverno, ese serrín non vale para todo tipo de plantas, porque aportalle bastante acidez á terra, pero sí que vale para donde plantas fresas, hortensias tamén, que necesitan unha terra ácida, ou os espárragos. Entón, con eses tres aqueles tamén xa tiñamos que ir indo. Buenos días, besos desde Asturias, pero mira que me gusta Asturias, E que máis, cando volva a Galicia... E de onde eres, José Luís? Definitivamente estás hecha de outra pasta. Bueno, directamente, sí, directamente. Vasme a dicir ti, Félix, que ti deixas cicatrizar sempre as suculentas? Nin de coño, o sea. Mira, os vídeos que teño de bancales de suculentas, todos foron feitos ao momento. Os que teño, están aí para ver, que ao mellor teño que facer un vídeo de evolución de como están, que ao mellor pensades que o poño así bonito para facer un vídeo, diorme libre, o sea, iso non vai a pasar nunca no meu canal, eu fago as cousas porque as teño que facer na horta nese momento e de paso enséñovolas. Pero os bancales que teño grandes que fixen vídeos deles, especialmente solo de suculentas, eses bancales siguen aí. Agora mesmo xa están como para podar, para volver a trasplantar, para levantar, para cortar, pero eu fago só un momento, o sea, quero facer un bancal de suculentas, non? Vou pola horta, pois quito esta, tal, arranco, non? E ao mellor xa ten como moitos fillos, e o que fago é, corto todo, as cabeciñas a ras, non? A cabeciña da planta, cortada a ras, e poñoas todas como por colores e por tamaños tamén, para despois facer o meu mosaico, xa sabedes que a mí gústame as suculentas poñelas como en mosaico ou facer como se foran debuxiños ou así, sabes, facendo curvas, ríos, cruces, cousas así, bueno, gústame así. E o que fago é preparar o sustrato, o sitio delas, e pousalas. E listo. E así pousadas, directamente cortadas e pousadas, ali están os bancales, que xa están grandes, bonitos, enormes, para volver a podar, xa esas plantas enraizaron, xa teñen fillos para quitarlle para volver a facer outro bancal, que desde logo farei da mesma maneira, o sea, sin deixalas secar nunca, nin botarlle canela, nin azufre, que tamén hai quen lle bota azufre polos hongos, pero xa dixo, teñen que ser lugares do mundo donde a humedad permita que os hongos se fajan ca planta por culpa dun corte, sabes? Por eso necesitan que lle cicatrice máis rápido. Aquí non temos problema. Me consta que son miles e preciosas porque veo teus vídeos e me pongo enferma de envidia. Ai, creoche ben, porque mira, a ver, sempre tuve suculentas porque xa sempre me gustaron, pero claro, agora chalínme, vaiseme a carteira tamén e de vez en cando fago outro bancal, porque tamén me gusta moito, como se me reproducen tanto, e tan ben, e tan rápido, pois, que vou facer con esas? Teño as que aproveitar como se non tuvera nunca esa planta, eu corto, arranco, tal, e volvo a plantar. Diorme libre de tirar unha suculenta. Ainda, mira, vou a contar unha cousa, mira, hai algúns tipos de suculentas que teño, non sei, pero miles, desa mesma
planta, o sea, desa mesma especie, non? Que son fillos de fillos de fillos de tíos, pero son todos familiares, non? Todo queda na casa. Pero acórdome unha vez que fun a pasear así por aquí pola Bisbarra, por un sitio, e nun camiño había tiradas no chan esa planta que eu xa a tiña, tiña moitísimas, tiña xa centos delas por todos os lados, pero vinas no chan e deronme tanta pena, que eu sempre cando vou andar levo unha mochiliña con ca agua, co teléfono e tal, e sempre levo unha bolsa, sempre me pode facer falta unha bolsa. E neste caso fíxome falta, pois tuve que traer suculentas para a casa porque me deron tanta pena tiradas ali no camiño, alguén que ou tiña moitas e non tiña onde poñelas e tirounas e tal, pero tirounas ali entre as ervas, ai, que pena me dan. Pois non poden deixar ali, tuvenas que traer curinas, plantinas, ali están, agora forman parte xa da gran familia de suculentas da Chousela. Desde Arizona, saludos a todos en el chat. Good bless everyone. Bless, ¿qué significa bless? Bless, ¿qué significa bless? Good bless. Buenas tardes. No, tardes no. No sé qué significa, ¿qué me traduce? Bienvenido. Tapatitos. ¿Chamaste Tapatitos? ¿Qué nombre más pequeñito? Buenas tardes. Yo tengo cactus, pero al ver tus vídeos volví a enloquecer con las suculentas. Ay, por eso te preguntaba. Amigo, planto las suculentas directamente, siempre. Saludos. Cocinando con Jessica. Hola, Jessica. Hola, ¿qué tal? Jessica, si no me equivoco, creo que nos conocemos no Insta. Encántame a xente que como Jessica, que lle mando un saludo, significa que Dios te bendiga. And God bless you. Moitísimas frases. Félix, que eficiente. Meres, vouche ter que poñer en nómina. Vouche ter que poñer un sueldo, porque meres moi eficiente. Contestasme todo, andasme pendiente. Que tal as dúas que creo que eran primas? Marcharon a tomar o café xuntas, non? Que xa non sei por onde andan pasantes. O mundo é un pañuelo. Que todo che vai a dar, feliz tata. Bueno, pois nada, alegro-me moitísimo que se reencontraron. Non sei se ao final eran primas ou non, pois tamén me podía desaclarar. Soy el refuerzo deste chat. Que tal, mami? Félix, que non nos contaste mami. Salud. Hoy hice tu receta de cabello de ángel. Y te etiqueté en el post. ¡Que guai! Mira, ainda yo comentaba o outro día ao meu fillo. Encántame a xente que, como Jessica, eu son así tamén, pero quero dicir que como Jessica, non ten problema ningún en aínda tendo un canal de cociña como ten ela, que fai cousas chulísimas, e seguro que sabe máis que min en moitísimos aspectos, non ten problema ningún en seguirme, en dicir gústame o que faz, porque hai tanta envidia, así a nivel de... Iso tamén o sei facer eu, sabes? Eu tamén sei facer moitas cousas, pero ás veces dixo eu, mira para aquí esta tía como o fai, pois nunca o fixen así, pois vou mirar, vou a probar a facelo. E ao mellor, sempre se aprende, da xente sempre se aprende. Jessica, pois nada, encantada, despois irei mirar que tal se leva a receta do cabello de ángel? Que guai. As primas, vamos allá. Primas no, tenemos el mismo apellido simplemente. Que ao final non son primas hermanas. Cachis na má. Sigue recibiendo con lo mejor de sus sonrisas y todo el cariño, pero ella vive su propio mundo. Bueno. Mira, son etapas da vida. Si ela no seu mundo, aínda que non pertenece ao mismo que nós, si ela no seu mundo é feliz, pois é un alivio, é unha felicidade, non? Eu que sei. Eu alégrome, porque podía ser de outra maneira, podía, non sei, pasalo mal ou así,
Si está feliz, pois, genial. Mercedes dinos que sementou xa os pimentos e as berenjenas o víspora de noite boa. Bueno, pois moi ben, noite boa, carai, pero sai 10 ou 12 días, polo menos, colleu toda a luna. E xa che saliron para arriba, Mercedes? Xa che brotaron, xa as ves? Acabo de mirar, era crescente, claro. No, a ver, terías que volver a sementar. Ti dime como está o sementeiro. Porque tiñanas, non sei, había que mirar como estaban. Non, home, non volvas a sementar. Ao mellor vai genar. E máis, son pimentos e berenjenas, que son dúas cousas que son como máis leñosas. Por exemplo, o tomate, afétalle xa máis, porque o tomate fai como un estiramento rapidísimo, e volvese débil. Agora, as berenjenas non van a ter problema ningún, porque estou segura que aínda non che asomou a cabeza ni unha. Os pimentos, día de noite boa, 24, 34, pois fai 10 días, non, fai 8 días. Pois mira, os pimentos vanche empezar a asomar a cabeciña aínda pa semana, ou así, porque o pimento tarda en chegar a cabeza arriba. A berenjena, máis. Non te desesperes se non che nacen as berenjenas, porque era túa a semente, gardástela ben, deixaste que a berenjena casi se volvera como castaña, media podre, porque a berenjena hai que conseguir a semente, hai que deixar que a berenjena estea moi madura na planta, xa casi alá en outubro ou noviembre, e despois outra que hai que deixala dentro da berenjena aínda un mes ou así. Non podes esperar a que chegue a pudrir, pero si teñen que madurar dentro da berenjena, teñen que seguir comendo, si son túas. Pero non te desesperes se non che nace a berenjena. Ao mellor tardanche en salir 2 meses. Non te preocupes. Alicia Fariña, a mí me canto tempo, Ali. Sóname moitísimo así, e mira, ti facía tempo que non che vía, creo. Boa publicidade estás facendo a... Cerámica da Mariña Luguesa, que che mande algún regalo, pero mira, Santiago, moi ben por reconocela. É que esta é personalizada. O regalo é personalizada, Nusca, e fixo má adrede solo para min. Bueno, que me regalou non el, senón outro chaval que se vai chamar Aiquirindo. Non sei por onde andará hoxe. Pero moi ben por reconocer o dibujo da xarra. Gústame moito, porque mira, metes toda a man, e iso para min é un placer. Diste que me regale algo. Sabedes o que me regala? Regálame que cando queira barra poda, invítame a ir ao seu taller, que eu cas miñas mans faga unha peza do que queira, intentarei facer unha serra así parecida a esta, vaime a coser no seu forno, vaime a deixar pintar da miña man, e despois, pois non sei que pintarei, pero bueno, intentarei facer unha cousa así bonita, e ese é o seu regalo. Así que teño pendientes ir a Mariña Luguesa, á fábrica de estas tasiñas que me invitan a ir a facer unha xerriña. Teño tareas pendientes, a ver se podo ir. Dinos Susa Rilo. Susa Rilo, conoce unha Rilo? Vero Rilo, unha chavala que fai monólogos que é fantástica. Hola, Nusca, es maravilloso. De Betanzos, pero vivo en Burela. Anda! En Burela, o norte, tamén é esa a franxa cantábrica, Bureliña. Teño ido a Burela incluso a traballar, Tuve un traballo ali, para unha semana. Andaba dando uns cursos, fun por ali. Temos o mismo apellido. Vale. O das dúas primas. Temos o mesmo apellido e tanto seu pai como eu somos de Camariñas, pero non temos parentesco. Ai, seguro! Mirache de lo ben! Porque esas cousas non sei eu, Bueno, a ver, contádeme algo. ¿Tienes en tu huerto, oístes hablar alguna vez de la fruta llamada puma? Ai, Félix, que tantas cousas me vas a aprender hoxe.
Es una fruta tipo grosella que estuvo al borde de la extinción, pero la están recuperando. Tiene también muchas propiedades buenas. Chámase de outra maneira? Chámase fruta puma. Non escoitei nunca, ni non creo que a teña. Fruta puma. Pumarosa. Manzana rosa, no. Pois non o teño, é que non me sale fruta puma. Mírame aí, Félix, se chama de outra maneira. No Cantábrico. Pois si se dá... No Cantábrico tense que dar aquí tamén. Pero, mírame se... Grosella puma. Grosella puma. Teño algún tipo de grosella. Pero a roja, a normal, esa que amarga a Dios. Xa sei cal é, sí que a teño. Sí que a teño, a ver se a vedes. Non, claro, porque é moito brillo. A ver, así, de lado. É como unha uva, sí que a teño, Félix, sí que a teño, que guai. É moi espiñosa, a planta ten unhas espiñas así grandísimas, e ten moitísimas espiñas, e bota como unha... A ver... Non se ve, non? Claro, refleja moitísimo. Bueno, non sabía como se podía facer isto, pero sí que a teño, Félix. E dáse super ben. Hai xente que a cultiva en Galicia e que se dá super ben. E demais, hai como dúas ou tres clases. Eu teño unha que é blanca, parece como unha uva, que ten como unhas relliñas así, do tamaño... así, máis ou menos, como do tamaño dunha bola desas de chicle que había antes, que unha capaz a mordela de grande que era, pois dese tamaño. Sabe un pouquiño agria, pero ten un sabor parecido á uva, sí que a teño, sí. A miña é blanca, pero sei que hai un color rosa e outro como unha uva tinta, o sea, como unha uva... violeta, color viño, tamén a hai. E sabes onde a conseguín? Que hai a vender moi a menudo, avísovos porque a planta está guai, o que pasa que tens que ter cuidado de si tes rapasada, meniños e meniñas pequenos, tendes que ter cuidado porque ten unhas espiñas considerables, ten moitísimas espiñas, é como un arbusto, a ver, eu podo, pero, bueno, chega a unha altura ben de 1,80 m ou así, a mí se me chega así. Sí, esa. Eso, ten un sabor, é como unha uva, métela na boca e fai, explota, como que explota, non? E sálelle como a carniña, é parecida a unha uva blanca, de uva, pero é como un pouquiño ácida. Está guai. Eu collina no Lidl, porque o Lidl para isto é maravilloso. Saca ás veces cada planta cebolas de plantar, o sea, flores que dices, mi madre, pero que cousa máis rara, Dios mío, que nunca na túa vida vistes. Pois no Lidl sempre. Eu cando entro no Lidl, bueno, eles fanos xa con estrategia, porque teñen estrategia comercial. En todos os Lidls que hai, así como entras, plantas, porque saben que ainda que vayamos solo a comprar plátanos, unha planta pódese levar sempre. Entonces, no Lidl, cando ven agora a partir de febreiro ou marzo, máis ben en marzo, febreiro e marzo, sí, vamos a dicir, pero máis ben en marzo, cando empezan cos frutales e con todos os arbustos e así, mirade porque sí que as hai, teñen arbustos rarísimos, sabes, que non encontras despois de xeito fácil en outros viveiros ou no sitio onde compras sempre as plantas ou así. No Lidl teñen cousas rarísimas e chulas, e máis veñen ben, porque veñen enraizadas, son plantas que suelen estar á intemperie, porque é unha cousa na que me fijo, que vos vou a contar, porque ao mellor tamén vos sirve para vos. Eu cando compro unha planta, a ver, depende, se son plantas destas de temporada, non, que son como estivales,
que as compras na primavera e depois no verán xa morren, acabáronse, e po ano compras outras, non? As prímulas, algún tipo de margaritiñas, todas estas flores que son, ademais, suelen ser moi baratas, sabes? 4 ou 5 plantas ou 6 en un euro, iba a dicir, non, home, en 5 euros, bueno, quero dicir que son plantas baratas, esas non, pero, por exemplo, cando unha planta é como máis leñosa ou xa ten como cañoto ou tal, eu no que me fijo nesas plantas, nese tipo de plantas, que non sean ao mellor insertos feitos de Antonte, que non sabes nin se vai a ir arriba a planta, eu fíjome sempre na maceta. Se a planta esa leva moito tempo nesa maceta e estuvo a intemperie, que é onde terían que estar as plantas antes de vendelas, porque, claro, nos viveiros teñen aquela temperatura, están naquele clima porque o que queren é que a planta vai arriba e ves o normal, claro, que para iso traballan, pero algúns ainda incluso teñen o invernadero climatizado, non? E teñen aquela humedade relativa, teñen aquela temperatura, controlan con termómetros a temperatura, abren as ventanas ou pechan as ventanas, sabes? Entonces, claro, as plantas dali salen bonitas, ti chegas á casa, planta-la fora, ainda que sexa unha planta, sendo unha planta de fora, pola no exterior, e claro, como a prova está acostumbrada á boa vida, morre, de contado, non máis plantala para as semanas já estás morrida, pero porque ven dunha vida demasiado cómoda. Entón, eu cando compro unha planta, que sexa unha planta, digo, sacando as prímulas, estas plantas de temporada, que esas dá igual de onde veñan, porque xa hai calor nese tempo, fíjome nen que a maceta teña por arriba verdín, que teña algún tipo de musgo, que teña algún tipo de, o sea, que a terra non sexa recién botada, sabes? Que non estea recién, porque ao mellor é un esqueje que plantaron fai pouco, non está enraizado. E outra cousa que lle miro é, levanto a maceta e miro se hai raíces salindo polos buratiños. Se hai raíces, para min é moi boa señal. Esa planta vai a ir arriba. E se ainda encima ten por aquí, por arriba, pola terra, na planta, musgo, iso quere dicir que esa planta estuvo a intemperie, ainda que non teña follas e estea media feucha, prefiero, porque unha planta de exterior que estea perfecta no inverno é porque ven dun interior, ven ou dun almacén ou dun invernadero, que a vida eralle moi favorable, claro, pero depois ao mellor ao sacar a tipo fora, para as semanas tens que comprar outra. Entón, eu fago eso, dúas, unha que teña o musgo por aquí, e a poder ser no cañoto da planta tamén que teña algún musgo, e a outra levantar é que salan xa raíces por aquí, que lle salan raíces, que estea pedindo a gritos que aquí tendes a maceta. E, por suposto, cando saco unha planta da maceta, hai plantas que a mellor levan nesa maceta, pois, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, o tempo que leven, canto máis tempo, máis se enche de raíces, non das principales, das que van a aguantar a planta firme, sino das raíces que son pequeniñas, que mátanse a buscar nutrientes. Entón, está... a planta necesita nutrientes e o que fai é botar raíces pequeniñas e de me buscar de comer que non teño de comer. É o que fai a planta, entón, claro, salen moitas raíces pequeniñas e enchen a maceta. E ti, cando sacas de aí esa planta, é todo raíces pequeniñas, porque estaban buscando nutrientes en un sitio onde non tiñan expansión para buscalos. Pero, bueno, non é mala señal, é boa. Entón, cando colles ese masacote de raíces, ti se a plantas así, tal cual, é un masacote de raíces, posiblemente esa planta non che vai arriba, porque está prisionera, está como afojada, non lle dá a vida, non lle dá a vida. Entón, o que hai que facer é, ben, se está moi cochadiña, cunha manqueira a presión, metes a manqueira, vai che a chapusar, pero, bueno, todo sea polo que a planta vai arriba. Metes e vaslle sacando toda a terra de fora e sacudes así a planta para que as raíces empecen como a desenredarse, non? Non podes tirar delas así de repente porque as vas a romper todas, pero se a vas sacudindo así e botándolle agua e baténdoa, as raíces van seguir soltando. Entón, si, despois abres o masacote un pouquiño, incluso ás veces hai que quitar algúns cachos para tirar, porque está o masacote, todos son raíces non van a respirar ben. Depois preparar unha boa cama para meter a plantiña na súa cama nova. Así que, eso é o que fago eu, ao mellor así, vale, vos. A esas uvas aquí en Camariñas, escoita, que lle teñen nombre, chámanlle navicas tabicas. Navicas tabicas!
Vicas? En serio? Parece un nombre chulísimo. A ver, eu se clico neste mensaje, quitar, ocultar, no, añadir como moderador. Nada, fuera. Quería, David, que non me vai a acordar. Na Vicas, Tabicas. Eu se non trouxe a libreta. Hoxe non fixemos deberes ben para estar con vos. Pois estaré pendiente del Lidl, lo tengo a 50 metros e nunca voy, e agora estarei pendiente. Mira, se me acordan, cando os vexa, he de avisar. Se tendes no Lidl, despois tamén lle cobro ao Lidl a propaganda. Estes son da aldea que se chama Sieiro. José Luís está me dicindo que é dunha aldea que se chama Sieiro. Pois nunca escoitín, da parroquia de San Miguel, da Estrada. Entón eres daqui do lado, José Luís. Bueno, me can di daqui do lado é daqui, pero bueno, estás cerquiña, a 1 hora de camiño. Non é lo mismo que las uvas de San Juan. Non sei cales son as uvas de San Juan, Jéssica, pero estas... que conste que Félix dime que se están recuperando agora porque posiblemente deixara a xente de plantalas ou tal. Pero cando eu a plantín e me foi ben e cando tiña os frutos bonitos no verán, creo que alá en agosto ou así, que é cando están máis maduriños, e a enseñín, non sei, en Facebook ou así, que a enseñín, hubo xente que me dixo, xente máis maior que a min, que me dixo, mi máis, a tiñamola cando nós éramos pequeniños, que a comíamos sempre, tiñamola na horta e tal, o sea que é unha planta que xa houbo aquí, pero polo motivo que sexa, veuse desplazada por calquera outro tipo de planta, ao mellor polas uvas mismamente, uva de mesa, e desplazouse. Entón, agora volven a plantala, pero que xa é unha planta que hubo aquí. Non sei se é autóctona, pero sí que a hubo aquí. Vale, vin que tes bancales de bloque. Os de madeira van ben? Van genial, pero, Óscar, direiche que é unha traballeira que flipas, porque a madeira pudre. A madeira tratada non pudre, pero entonces estamos aportando aos bancales químicos, que non pode ser. Entón, a madeira para os bancales, en teoría, se queremos telos o máis sanos e ecológicos posible, non deberían de ter ningún químico que evita que se pudra a madeira, non? Porque calquera tipo de silamón ou gasoi ou que lle queiras botar para proteger a madeira da humedad ou barniz, vai acabar pasando á planta, porque acaba pasando á terra, e a terra é a que é, e as lechugas van a acabar comendo o produto que lle botastes. Non é recomendable, porque non temos o estómago preparado para tóxicos. Entonces, claro, a madeira é moi bonita, eu túvenos durante anos de madeira, da que podía. Cando vía así madeira ou algunha tabla de madeira, eu iba guardando, ou cando podaba os árboles, as ramas que eran máis dereitas, tamén as iba guardando, iba lles poñendo sempre, meténdolle así aos bancales e tal. Que pasa? Que a madeira, os bancales teñen que ter humedad. Sempre, aínda que sea no verán, ti tes que regar e a madeira se vais a mollar. Podeche aguantar a madeira dependendo que tipo de madeira. Home, non sei unha madeira noble, pero a ninguén se lle ocurre facer uns bancales con madeira de carballo porque saliríanlle carísimos, era mellor xa facelos de obras hostas para a vida eterna, amén. Pero con madeira normal de eucalipto, de pino, de tal da que temos así por aquí, duraríanche as tablas 1 ano ou todo máis 2, e despois van a empezar a pudrir, a romper, tens que ir sempre reemplazando, poñendo outra, sabes? A madeira é boa e bonita, pero non é duradeira. Entón, como non é duradeira, non a recomendo, porque eu xa a tuve antes de poder facer a obra logo, non? Antes de facer os bancales así. Pero isto foi unha decisión que tardei en tomala moito tempo, porque, claro, o que digo, é unha inversión. Facer uns bancales de obra é unha inversión. Pero, bueno, para min é unha inversión que me favoreceu moitísimo en todo, porque foi aquel gasto, fixámonos nós, ou sea, eu traballei como unha leona, e fixámonos unha vez xa listo, xa se acabou, xa non hai que volver a facelos, tens que ter moi claro como os vas a orientar, tens que ter claro como os vas a facer. Para iso a min valeume, por exemplo,
telos feito antes de madeira, de cachos de madeira, de varas, das podaduras dos árboles, metía todo o que podía para aguantar da terra, non? Claro, cos anos vas mirando erros que vas cometendo, e iso xa non os cometín cos meus bancales de pa sempre. E para min é unha inversión que moito máis lucrativa, por exemplo, que cambiar os muebles da cociña, que me valen igual. A mí os muebles da cociña famo o traballo igual, só teñen que guardar a comida, pero os bancales interesábame máis. Entón, madeira sí, pero é moi efímera. Se buscas algo para sempre é mellor que os fajas de obra, xa. Ves como aprendemos? Non me fijaba en nada deso. En que non te fijabas? A ver, por onde andamos? Non sei, en algo. Se non me falla a memoria, un hombre de Palencia se dedicó a recolectar todas las variedades que encontró y ahora, gracias a él, se está recuperando. Ya te informaré. Pero distí de Palencia, pero no aquí, o sea, aquí no norte, e aquí tanto na franja de arriba, Cantábrica, como aquí nas Rías Baixas tamén se daba, Eu le busquei un ingeniero agrónomo, se llama Aurelio. Bueno, pois pode ser. Pois agora xa sai por todos os lados, e cando me acorde, cando os vesa no Lidl, se me acorda, avísovos para que esteades pendientes. Ves, Ana, a miña tocalla tamén o colleu no Lidl. Nusca a planta de jara, prende por esqueje. A planta de jara. O jade, dis. Non dis o jade, non, Margarita. Non creo. É que, non sei a que lle chamades. Ás veces os nombres non son os mismos, pero agora teño o teléfono porque me botou o Papá Noel te regalo, entón, jara, planta. Míroa, e se a conoso, dígoche. Non me sale por ese nome. Eu penso que esta planta aquí non existe. Que va, esta planta aquí non existe, De onde eres? A ver, espera, como é? Onde está a planta de jara? Margarita, de onde eres? Porque eu esta planta de jara non me sona, nada, é que non é preciosa, a flor é preciosa, pero non me sona de nada, o sea, eu non sei se a vedes, é imposible, non? Eu se poño así o teléfono non a vedes, non, é imposible. A ver, así. Vese, así. Eres de Coristanco? Eu na miña vida vin esta planta así, en Coristanco. Pois non che sei dicir, como non a conoso, non che sei dicir, pero mira, a folla pareceme como un tipo correeiro, o sea, que me parece unha planta parecida á herba luísa. Mellor é que lle fagas un acodo aéreo, sabes, que lle faz un dañiño á planta, pos un acodo aéreo, porque por esqueje, non che sei dicir, é que non conoso a planta, pareceme bonitísima, pero é un arbusto, pero non che sei dicir, non a conoso. Ves como non sei todo? Si, en Galicia toda a cornisa cantábrica, si, claro que se daban por aquí, fixo bancales de madeira con tratamento biológico, e puxenlle Xeotextil, e teñen 12 anos. Que é un tratamento biológico? O sea, un tratamento para a madeira que mate bichos e non dañe os bichos do bancal. Como fai esa selección de non matar, o sea, de matar os bichos que afectan á madeira? Non sei como é. De madeira teñen 12 anos. Pois non sei. Pois, Manuel, xa sabes máis que a min. Pero dudo eu moito que un tratamento que evita que os bichos coman a madeira non sexa discriminado, o sea, que sea selectivo, que sea capaz de seleccionar uns bichos e outros non. Non sei. Ás veces, non sei. Os árboles de bola son os que teñen frutas de oso.
Pois tampouco sei a que te refieres, os árboles de bola. Eu, as frutas de oso refírese a todo tipo de frutales que a súa fruta ten unha cuña no medio ou dúas, pero, bueno, que teñen unha fruta e que aquele é arredor. Os pexejos, os melocotóns, as pavías, as ciruelas, as claudias, todo eso son frutas de oso, que lle chamo eu aquí. O que non sei é que son árboles de bola. O mellor aquí chamámoslle de outra maneira. Entón, unha de Burgos. Amiga, de Burgos. Pois voulle preguntar ao meu gerente de Burgos, que teño ali corresponsales en Burgos, e voulle a preguntar pola planta. Claro, eres de Coristán, que trouxéchela dali. E dáse ben, porque en Burgos, coidado, as temperaturas de Burgos son extremas tamén. Cando fai calor, morres de calor, e agora no inverno fai neve. Neva sempre, non? En Burgos. Caen moitas temperaturas. Así que... El programa de Harry Sedal tomou el nombre desa planta. Ai, sí, en serio. Claro, pola planta. Pois mira ti, pois non a conoso, desconoso. E para que vale? Ten así algún uso que a faga especial, que a faga super chuli? Hola, Alicia, hola, Nusca. Feliz ano novo. Botábase che en falta estes días. Deixo-me liar, teño cousas que facer, teño xente pola casa, entón, pois, aínda bué. Canto tempo levamos aquí? Casi 2 horas, Dios mío. Aínda bué. A ver. Hola, Nusca, seguirei véndote buscando moito escoitarte, así, seguirei todos os fins de semana. Alicia, a ver, aquí... no canal non é o mismo, claro, porque para facer un directo teño que estar aquí sentada 1 hora ou 2, ou como vedes, casi 2 horas, pero teño que estar aquí e teño que ter ese tempo, non sempre o teño, e para facer un vídeo para aquí para o canal, justame facelos ben elaborados, que explicando ben todo e todo, e despois editalos, pero estou máis a menudo nas miñas redes sociales, Alicia, estou... aquí hai moito no monte. Cris, en serio, miráchela ben, eu nunca a vin, mira que eu vou ao monte e fíjome en todas as plantas, pero eu nunca a vin, ou polo menos non me coincideu vela en flor, e xa non me reconocí. Pero, bueno, que lle estaba dicindo a Alicia, en Facebook e Instagram, sí que estou un pouquiño máis a menudo, porque fago así vídeos máis cortos ou así, non son tan elaborados, e estou un pouquiño máis a menudo que por aquí. Que se fan caramelos. Porque é unha planta dulce. Hai moita polo monte, Cris. Caramelos. Ao mellor ten así un azucre ou así, está rica tamén. En Queiruja, que me dis? En Queiruja hai jarra no monte. Recoño. Pero en Queiruja daqui, do Son. Pois eu nunca a vin. Vou ter que investigar eu máis, porque eu, sinceramente, nunca vin esa planta. Eu miro moito as plantas, pero que va, con esa fasquía. A ver que non vai a ser que ao mellor haxa como distintos tipos, e a única que vin eu aquí foi esta. Estou en directo. Acabame de dicir o chisme, estás en directo. E logo hasta agora onde estaba logo. Ai, ten cada cousa este chisme. O que a non entender ben. Que va. Eu esta planta non a conoso. É chulísima, parece moi chula, pero que va, eu non a conoso. Bueno, meus queridos, si, en Queiruja do Porto do Son. Joder, pois, seguro que a vin. Mira que a min, mira que me gusta mirar as plantas, pero que va, eu iso non me sona nada. Bueno, hola a todos, saludo desde Argentina. Ai, Noti, que acaba de chegar desde Argentina, Dios mío, mira que me sigue sorprendendo moitísimo que me fale xente desde o outro lado do mundo, que máis lesos non se pode estar. E que me saluden desde alá, ou que me sigan, que me falen e tal. Bueno, encantada, Noti. Que tal está o tempo en Argentina? Que hora é ahora mismo aí en Argentina? A ver. Aquí, 8, 9, 10, 11, 12... Ten que ser moi tarde.
ou é para atrás. Son 5 horas máis tarde. Aquí en Carunja tamén hai que se fai pinturas naturais. Me está falando Manuel da pintura do bancal. Bueno, a ver, eu non sei como funcionan esas pinturas naturales, entre comillas, porque o natural non dura tanto, non ten tanta insistencia na vida. Pero se a ti che funcionou, Manuel, se tes uns bancales de madeira desde fai 12 anos e te dis que os químicos que botas para conservalos son naturales, pois se che vai ben, porque vas a cambiar. Quero dicir, coidado, uns bancales que duren 12 anos son moitos anos, a intemperie, aguantando aí daquela e todo. Bueno, miña querida Santiña, dame un pouquiño de mágoa porque Noti acaba de chegar. Pero levamos aquí casi 2 horas. Digo, non sei, non teremos nada máis que facer que estar aquí, a coitarme a min. Eu non me quería despedir sin antes dedicarvos un agradecemento especial. Porque cando eu abrín este canal, non fai nada, fai 2 anos escasos, pero, bueno, o primeiro medio ano non lle fixen nin caso. Quedou aí aberto, quedou sin facerlle nin caso, nin publicar nin nada, o sea que máis ou menos 1 ano e medio ou así. Non me esperaba unha acollida tan guai. O sea, porque tiña moi claro que quería enseñar cousas, o que sei, porque para min os saberes que ten unha persona non son dela, son do mundo. Eu quería, pois non sei, enseñar de alguna maneira ás persoas que saben menos que a min, porque hai xente que sabe bastante máis que a min 1000 veces, pero a xente que menos sabe, pois enseñarlle o que eu sei polo menos para lle axudar, non? Para que a xente poda plantar as súas cousas. E outra finalidade do meu canal é manter vivas tradicións da miña terra, de Galicia, tanto de folclore como de tradicións gastronómicas, de comidas e todo, pero tamén de contos, creencias, ditos populares e esas cousas. Bueno, entón, tiña moi claro que sempre o iba a facer en gallego. Iso sigo tendo hoxe en día, iso é inamovible. Entonces, claro, cando empecín a abrir o canal, os primeiros vídeos que, bueno, veredes que son moi cativiños, están feitos daquela maneira, notase pouca soltura, cunha calidad máis ben cativa, porque tiña un teléfono pois máis cativiño e tal. Bueno, aqueles primeiros vídeos e tal non tuveron así como moita acollida, non? Normal. Cando empezas en un sitio non che conoce ninguén, e dicíame moitísima xente, aínda hoxe en día me siguen dando consellos de que se o fixera en castellano, ou se o subtitular ou tal, que tería moitísima máis xente, máis seguidores. Pero o de falar en castellano vos digo que non, que nunca o farei. Que va, nunca o farei. Pero porque penso que cada un tense que expresar na lengua que fala a diario, que fala cotián, o que fala todos os días na casa, porque é a maneira máis solta de expresarse, onde vas a encontrar como máis palabras para definir o que queres dicir nese momento, non? Entón, para min o gallego é primordial, o sea, ten que ser sempre en gallego. Algún día, co tempo, se isto vai ben e tal, pois ao mellor subtitulo os meus vídeos a castelán, a inglés tampouco aínda, porque non teño tampouco tanta soltura en inglés. Pero fai un ano para cá, pois o canal está indo moi ben. E todo iso é gracias a vos que estades aí ao outro lado, porque competencia en este mundo de YouTube haina así. Vídeos que digan cousas así,
Hai moitísima xente que fai uns vídeos buísimos, e outra non tanto, pero igualmente siguen aí e teñen seguidores, todo o mundo ten seguidores porque hai moitas maneiras de pensar e todo o mundo ten xente que a venera, iso é así, non? Tamén xente que a odia, eu tamén, claro. Pero non quero irme sin darvos as gracias de todo o corazón a todas as persoas que estades sempre aí apoiándome, porque o simple feito de que esteades vendo un vídeo meu en YouTube é axudarme, porque contabilizan desa maneira, o sea, contabilizase a xente que o vai mirar, contabiliza se o vídeo se ve todo de principio a fin, ou se cortas no medio e non acabas de ver, pois é porque YouTube considera que non interesa, entón non o mostra tanto. Entón o vídeo queda como aí atascado, probe. Pero aí estades vós, que me axudades compartindo os vídeos de YouTube, que os mirades, que falades a outra xente, ao mellor, de mira esta chavala ou tal, non? Que, joder, pois, iso é o que eu quero agradecer, que o movimento todo que teño no canal é gracias a vós. Sobre todo gracias a vós, a 74 persoas que estades agora mismo aquí en directo comigo, porque me estades demostrando que o día de San Manuel, o primeiro de ano, o día de estar a tomar un café ou chocolate con churros, por aí estades aquí, pois iso é o que eu teño que agradecervos. Así que se eu este ano teño que brindar, porque pola familia, pola salud e polo amor, xa brindín, pero se me queda algo polo que brindar é por vós. Quero vos dar as gracias de todo o corazón. Vou brindar con manzanilla máis que nada porque o champán non me gusta, pero de todos os xeitos quero que sepades que estou super agradecida por toda a boa acollida que estou tendo, que está tendo este canal. E que me gusta moitísimo tamén que se está formando como un borrollo, como unha especie de comunidade de chousalos e chousalas, da bella chousa, que xa entre vós, pois, xa non é felicitar a Nusca, bo ano, feliz ano, a súa mamá, a súa familia, senón a xente tamén que está sempre aquí no canal, porque xa é como unha comunidade, non? E iso faime moi feliz tamén, que a unión, o tipo de xente que estamos aquí, que sodes todas xente maja, que sempre aportades cousas boas, bonitas, sempre se aprende. Canto aprendín eu hoxe neste directo? Non teño aquí apuntado, pero bueno, teño aquí. Canto aprendín hoxe neste directo, Dios mío. Así que nada. E moitísimas grazas a xente, pois, a todas as que sempre estades aí mandándome mensajes, porque iso tamén conta, que un vídeo teña mensajes, pois tamén conta, e para min, desde logo, o que conta sobre todo é a intención, a vosa boa intención, a boa intención de quererme axudar, de que o canal siga ben, de que todo vaya indo ben, medrando, pouquiño a pouco, ás veces, outras veces vai como a picos máis altos, pero sempre medrando, pasiño a pasiño, sempre para adiante. Así que, ai, que chea de mensajes, Dios mío, perdimos. Vou a lelos así un pouquiño. Xa vámonos a ir despedindo, máis que nada porque eu xa vivín un capacho de manzanilla e teño que ir facer pis, porque nada, 2 horas coitando xa xa fixe ganchillos, xa me matou de limpar a cociña. Ai, Aldara, que buena eres! Pero ti tamén ganchillas logo, ves? Eu teño paciencia para esas cousas, Dios mío. Bueno, Celi, Ro, Manuel, Susa Rilo, María chegou tarde, pero quero dicirche que preparei os erizos de uvas e a reacción de todos foi simpatiquísima, gracias por enseñarnos. É que o dos ourizos mola moito. Bueno, pois nada, Lola, Rosario, Celis, en uno de tus últimos vídeos cortos te dejé un comentario que é solo un simple ejemplo de por qué tu canal crece y crece. Ai, teño tareas pendientes, Félix acaba de poñer tareas que teño que ir a mirar que foi o que me puxo, que a mí os comentarios de Félix gústame moito, de feito,
Vouche dicir, Félix, así, agora que non nos escoite ninguén. Ás veces, cando ves un comentario teu, só ves un cachiño, non? E pon más, ves así o comentario, digo eu, ai, non o vou ler agora que non podo. Depois, cando teña máis tempo para disfrutalo, para escudriñalo ben e descompuñelo, interésame moito os teus comentarios, gústame moito. Ainda que ás veces non teña tempo para contestarche ao mellor ben a todo, porque para mí sondes moitísima xente, ás veces teño un pouquiño tempo, ao mellor, bueno, un cuarto de hora, déixame contestarlle aí, porque eu contestolle a todo o mundo, bueno, espero que sí, que non haxa xente que ao mellor se sinta que non lle contestín. Se non lle contestín foi porque non tuve tempo ou porque a aplicación non me mostra o seu mensaje, porque me queda atrás sin querer, sabes? Pero eu, si eso podo contestar, contesto vos a todos, nada, feliz ano, eu repito o mesmo que me repetistedes aquí ao largo da tarde, feliz ano para todos, moito éxito no canal, espero que sí, moitísimas gracias, Rosario, nada, somos moitos, bueno, non somos moitos seremos cando seamos 400.000 ou algo así, depois teño que facer un vídeo cada día, que só me dedico a facer vídeos. Querida xenteña de polo mundo adiante, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices. Vémonos por aquí polos canales de YouTube, de Facebook e de Instagram e por todos estes sitios. Quéresevos moito. Aínda que a maioría de vós non vos conoso, quéresevos moito. Feliz ano. Deica. A ver...